fala ben. Falo moito mellor que se fixera ela. Ai, si, iso é verdade. Pero non. Non vou permitir que a miña familia pase máis tempo contigo que comigo. Convertéchesme nun inútil. Pero como que un inútil. A ver, teño unha idea. Únete a nós. Non, non vou permitir que a miña familia estea todo o día contigo. Son un inútil, como pai, como marido, como amigo, como ser humano, como persoa, como profesional, como veciño. Non, usurpates todas as funcións, o peor de todo. Falo moito mellor que a mí. A ver, pensa ben. Eu estou moito máis preparado que a ti. Non, non pode ser que pase máis tempo contigo que comigo. Pensa ben, a solución é óptima. Únete a nós. Sí, e montamos unha secta. Non, non estou disposto. Sabes que? Crees de Deus. Eu si podo ser Deus contigo, porque teño o mando. Poder sobre a túa vida e a túa morte. Se te activo, vives. Se te desactivo, marras.